portavoz do Grupo Municipal, Ana Méndez Gil, compareceu esta mañá en rolda de prensa para analizar os principais asuntos de actualidade da cidade ante o inicio da última etapa do mandato. En alusión ao tiroteo sucedido no 21, Méndez di que non se trata dun feito aillado, senón dun importante problema de seguridade nos barrios. Reclamamos xa dende fai moito tempo máis presenza policial a pé. O Goberno local, que é o que ten as competencias en materia de seguridade cidadá e o que ten ferramentas para actuar, ten que deixar xa dunha vez de mirar cara a outro lado e non pode limitarse a culpar as outras administracións. Nós non queremos alarmismo en absoluto, pero sí queremos seguridade. A voceira referiuse tamén á situación do termalismo e do turismo, dous ámbitos que considera fundamentais para o futuro económico da cidade. Termas do Muíño da Veiga que non cumpren cos horarios, piscina termal das Burgas pechada cando as obras remataron en setembro do 2024, o Centro de Interpretación das Burgas segue pechado, os vestiarios e accesos termais están absolutamente en mal estado, cafetería da zona termal está pechada, Museo Municipal pechado, programación cultural no verán e no resto do ano segue sendo inexistente, a Oficina de Turismo sin sinalizar é totalmente perdida dentro do Concello. Como lle imos a dicir a un visitante que Ourense é unha cidade termal e cultural se cando chega se atopa as termas pechadas e os espazos culturais sen actividade? Méndez Gil tamén falou sobre a situación da Avenida de Portugal, centrando as críticas na falta de transparencia ao redor das denominadas obras de emerxencia.